A Funeraria San Marcos non deixa de innovar cada ano para mellorar todo o posible as súas instalacións. Desta volta, foi o tanatorio de Pollo o que recibiu unha remodelación completa do seu interior. A empresa mellorou as instalacións para convertelas en pioneiras dentro do sector. San Marcos vai ser a empresa que quero que siga sendo a referente do que é a área sanitaria non da parte médica, senón funeraria. É curioso, eu vou inventar tamén unha área, pero funeraria. Lógicamente, San Marcos está en Pontevedra, está en Pollo, e vai estar en outras localidades, concellos que rodean o de Pontevedra. No ato de presentación das melloras participou o cociñeiro Pepe Solla. O chef destacou a importancia para os familiares de pasar os momentos máis difíciles nunhas instalacións o máis cómodas posibles. Calquer mellora que se acada en todas as infraestructuras, ¿no? É unha mellora para todos os veciños, para toda a sociedade. Este momento en concreto, esos momentos son tan duros, tan complicados, ¿no?, de despedirnos de alguén, poder ter un espazo moito máis adecuado, máis agradable. Acabamos de ver agora un pouco toda esa reforma, ¿no? Non vai aplacar ningún dolor, por suposto, non é a función. A función é que ese momento sea un pouco máis menos difícil. Dende o Concello quixeron destacar a labor que fai a funeraria para acompañar as familias nos momentos máis duros. Tamén puxeron en valor que a empresa non deixe de innovar e dote apoio dunhas instalacións de primeiro nivel. Cando conocín esta nova instalación é como outro mundo, é como unha cousa diferente, porque os que o conocemos, cando naceu, os que conocemos con este cambio que se deu neste momento, é realmente, diríamos que, espectacular. É dicir, que as cousas, cando hai persoas que teñen interés, que lle poñen corazón, que lle poñen ganas, e cando hai técnicos tamén, evidentemente, que diseñan e que saben o que fan, se consiguen espacios como este. A funeraria agradeceu o apoio recibido especialmente por parte dos veciños de Pollo. Tamén se comprometeron a estar alerta con todas as novidades do sector para non deixar de mellorar as instalacións e continuar sendo unha referencia nacional.